O señor mago e a folla. O señor mago tiña tres ovellas, Galana, Folerpa e Chorima. Coidábaas canto podía e elas queríanlle ben. Unha tarde escura de outono, o señor mago volvía do prado coas súas ovellas, xa fartas de pastar na herba. O camiño estaba cuberto de follas secas. O señor mago ía pisando aquelas follas cos seus zocos e elas queixábanse con xemidos xordos, como fan as follas cando as pisas. De súpeto sentiu que unha folla lle dicía: "Ei ti, non me pises, que me mancas". "Miña naiciña, unha folla que fala", pensou. Pero non se estrañou moito, porque os magos saben moi ben que ás veces todo é posible. Mirou para o chan e veu aquela folla. Era moi rara, non vira nunca outra como ela. De seguro que viña dun país afastado da cabalo do vento do outono. Colleuna na man e díxolle: "Ai, perdoa, non te preocupes. Levareite á miña casa para te lavar e pendurareite da parede do meu cuarto, porque és unha folla moi feitiña". Así o fixo. Chegou á casa, guardou as ovellas na corte e marchou cara á fonte que estaba preto dali. Con coidado de non a romper, lavouna ben lavada e pensou no mellor xeito de a enxugar. Prendeu o lume na lareira e puxo a enxugar. Despois levouna para o seu cuarto e puxo enriba da súa mesa de noite. Antes de se deitar deu en cavilar: "Xa vou vello, estou moi só. Se algún día enfermo, non hei ter quen me coide. Esta folla que atopei é moi fermosa e, se cadra, podería convertela nunha meniña". Meu dito, meu feito. Un pincel e moitas témperas de cores serían a mellor ferramenta para facer o seu feitizo. Pintoulle unha melena longa e loira, uns ollos azuis, un nariz chato, unha boca de beizos vermellos, unhas orellas feitucas, uns brazos doces e dedos agarimosos, unhas pernas con pés lixeiros como o vento. Ao que acabou, meteu o debuxo na caixiña dos desexos e pousouna na fiestra. Se esa noite as nubes deixaban ver o brilo das estrelas, o seu desexo faríase realidade. Pola noite arriba o señor mago acordou, mirou pola fiestra e veu a lúa chea arrodeada de estrelas brillantes como a prata. Púxose moi contento e volveu quedar dormido. Ergueuse á mañá cediño, ao raiar o día. Logo de se refregar os ollos, achegouse á fiestra e, ao levantar a tapa da caixiña dos desexos, ficou abraiado. A folliña desaparecera e no seu lugar había unha meniña adormecida, tan fermosa como ela imaxinara. Espertouna con moita dozura. A nena abriu os ollos, pestanexou e dixo: "Bo día, papá". O señor mago tremía de ledicia. Papá, tiña unha filla, xa non estaba só, pero como lle ia chamar? Xa o sei, como Antón é un nome moi bonito, ela chamarase Antía. Antía, a filla de Antón. Boas noites, compañeiros e sol.